eu son da Mancomunidade de Montes de Valmiñor e estas jornadas son o primeiro paso para empezar un traballo, cambiar unha dinámica. A dinámica ten que pasar basicamente pola prevención. As comunidades de montes queremos ter un papel activo en todo este proceso, somos os propietarios do territorio, pero é necesario que dende o ámbito político haxa un compromiso claro de fornecer de recursos, de eliminar atrancos e, por a nosa banda, o que hai é unha aposta decidida por unha colaboración ca administración, pero sin deixar de ter claro que temos que contar con eles a nivel de fondos, de políticas ou de prestación de servicios. E, basicamente, nos podemos facer todo o que podemos facer, pero a administración ten que implicarse. Está claro que vese aquí que por a banda das comunidades de montes, das mancomunidades, hai unha actividade, hai unha vida, hai un querer ser parte da solución e somos parte da solución, e é unha cousa que a sociedade ten que empezar a valorar, porque ás veces as comunidades de montes parece que só son uns entes aí despreocupados do territorio que xestionan, e non é así. E creo que isto demostra, primeiro, a viveza que hai dentro das comunidades de montes, e logo que temos interese e ganas de solucionar un problema que afecta non só as comunidades de montes, sino a toda a sociedade. Porque, como dicen os compañeros da mesa, cando hai un lume, todo o mundo está afectado, non só os propietarios do territorio, tamén industrias, casas, vidas e a ecoloxía, o aire, todo, as aguas, os ríos. Entón, este é un primeiro paso, esperemos manter un paso continuo e decidido, non só un ano, isto non pode ser traballo dun ano, ten que ser un traballo constante, e esta é a nosa idea. E este é o primeiro paso no que damos para avanzar neste camino.